Estou na Colada, nun sitio que me recomendou un seguidor, Buxán, vive en Pontevedra, un seguidor da páxina, e me dixo, oye, coñeces? Si había pasado unha chea de veces por aquí, pero nunca me había parado. E non sabía que isto foi un balneario, que se inaugurou alá polos anos 1960. Foi un balneario cunha importancia. Aí hai un manantial que logo iremos ver, e aquí dispoñía de que eran as salas, vandalizado, saqueado, aquí desapareceu todo, as bañeras, as salas de chorros, e isto é o que queda. Decía que no seu momento tuvo unha importancia grande, era moita xente a que viña as augas daqui polas propiedades que tiña, pero cerrou, quedou no abandono. Tampouco coñezo moito os motivos polos que cerrou, e aquí se queda pois estas ruínas totalmente esquecido. Chega o cheiro das augas, que vamos ir agora donde está a fonte, donde brotan as augas, donde se abastecían estes sitios, estes cuartos que eran para os baños, e notase o olor forte das augas. Curioso. Logo intentarei averiguar a ver que hai nas redes sobre o sitio. Deixo-vos. Vou alá, cara onde están o manantial.